Bo día a todos e a todas. Moitas grazas por achegarvos aquí para compartir xuntos un momento no Día da Paz nos centros educativos. Como xa sabedes, neste día conmemórase os valores da boa convivencia, o respecto, a igualdade e a empatía. Imos comezar lendo algúns dos propósitos que todos vos escribistes na biblioteca, que, se os poñemos en práctica, de seguro seremos capaces de resolver pacíficamente os conflitos e pequenos desacordos que poidamos ter. Por un mundo cheo de sorrisos, vive e deixa vivir. Nun mundo onde todos nos aborrecemos, o único que quedaría é non caer no odio e na discriminación. Asegurar o acceso á educación e á saúde a todos e todas por igual. Cando nos metemos con alguén, pensemos na situación dele ou dela. Este mundo non é fácil, e máis as persoas son así de cruéis. O único que ten este mundo de persoas cruéis é que hai que ser fortes e valientes. Paz. Poderíamos manter a calma en asuntos graves para non alterar a saúde mental dos demais. Se todos pensamos un pouco antes de falar e respiramos, tendríamos un mundo sen conflitos. Deixar de xulgar a xente pola súa apariencia. Facer caso que digan os profesores, para así evitar conflitos e mellorar a convivencia. Recorda respectar as accións, opinións e pensamentos dos demais, sempre que sexan xustas e faino cada día. Así podes ser mellor persoa e, sobre todo, mellor compañeiro ou compañeira. Non critiques as persoas se non queres que te critiquen tamén. Da igual se te critican, o importante é o que pensas ti. Non deixes que che fagan sentir mal. Non basta con falar de paz, débese creer en ela. A paz é a música que só nós podemos tocar. Hola, bo día. Somos alumnados de segundo de BAC de latín e grego. Estes días estivemos traballando con dous libros. Un deles é Lisístrata, unha obra teatral de Aristófanes. Durante este período ten lugar a Guerra do Peloponeso, un conflicto bélico entre Atenas e Esparta. Nesta situación, moitos homes marcharon das súas casas e Lisístrata reúne a dos bandos de mulleres como objetivo común. Deciden non acostarse cos seus maridos para facelos ceder eventualmente e acabar coa guerra. Podemos destacar o papel da muller e como estas interveñen para acabar coa guerra de maneira pacífica a través do diálogo. Ademais, reflicten valores como a convivencia e o respecto mutuo. É unha obra divertida e de linguaxe familiar que pode compararse ca situación actual e con os conflitos armados que obrigan as persoas a separarse da súa familia. Para continuar, temos a Neida, un poema épico escrito por Virgilio. Durante este período ten lugar a Guerra de Troia, da cal Eneas se escapa e busca un territorio para fundar a nova cidade de Troia. Nesas viaxes, Eneas achega aos povos de xeito pacífico e cordial. Virgilio intentou que encarnar os valores da Pax Romana do emperador Augusto. Hai que destacar como curiosidade que Virgilio quería eliminar a súa obra porque non estaba rematada, pero Augusto opúxose e gracias a eso conservamos a hoxe. Podemos destacar a emigración onde Eneas ten que buscar un novo hogar, ademais dos conflitos políticos e guerras que hai na actualidade. Hai que ter en conta que paz en latín dice pax, que dá lugar a paz, que é un nome de muller. A palabra grega Irene, que significa paz, deriva no nome Irene. E esperemos que vos gustara e tedes os libros na biblioteca do centro. Son monólogos o pecado facer de la guerra cos ollos pechados non recoñecedes nin o propio bando que pole canta barra basoira miña fai moito tempo que non barre la cocina barra basoira miña. Somos alumnado de terceiro de ESO e vimos vos recitar unhas cantigas que fixemos xunto aos nosos compañeiros na clase de galego. Guerra vai, guerra ven, mais a dor só ven, meu amigo. A guerra non acaba, a dor só ven, meu amigo. A paz é a luz que agarda, pero a guerra segue, destruindo sonhos, meu amigo. A xente pide a paz, non perden a esperanza, meu amigo. Carballos, cando volverá o meu amigo? Marchou a terra do falso inimigo, onde o vermellón deixa o chan tindido. Oxalá chegue o tempo do alumiño, e as bombas sexan ecos dun monstro dormido. Carballos, cando chegará o meu amado?
que estará namorada de Amón, o do ferro só mata a razón. Oxalá chegue o tempo do alumiño. Ai, Carballo, extraedeme o meu amado. Para escapar da morte de fame e as manos axuden, e non disparen. Oxalá chegue o tempo do alumiño, e as bombas os sexan ecos dun monstro falecido. Digades, nai miña nai querida, porque hai loitas no monte e na vila por falta de paz. Digades, nai, miña nai amada, quen feriu a terra ca súa espada por falta de paz. Virá miña filla a calma soñada, cando os corazóns enchan de esperanza, por falta de paz. Virá miña filla cando haxa unión, que nunca se vence coa división, por falta de paz. Ondas do grande o río, ondas do río sereno, vistes meu amigo? Ai Deus, a paz virá cedo. Ondas do grande o río, vistes meu amado? Ai Deus, a paz virá cedo. Vistes meu amado, lonxe loita desolado. Ai Deus, a paz virá cedo. Vistes meu amado, dada a paz ao meu povo. Ai Deus, a paz virá cedo. A guerra moita morte trae, meu amigo, mais o meu amado agarda por miña casa. Esta guerra parece que non pasa. A guerra moita morte trae, miña amiga. Perdín todo o que máis amaba e tamén todo o que eu daba. A guerra moita morte trae, miña amiga. Ao chegar a miña terra todo estaba arrasado, todo o que eu coñecía agora devastado. A guerra moita morte trae, miña amiga. Na beira do río canta a fonte, as flores do prado danzan ao vento. A paz no meu peito un soño constante, sen guerras nin lamentos, só amor e alento. Amiga do sol que brillas tan clara, ven xunto a min, comportamos a vida. Que a guerra se apague, que a dor desapareza, xuntos na esperanza, a fe nunca cede. O mar trae a brisa murmuños de calma, as ondas son versos que falan de unión. Se o mundo quixese cun amor na alma, non habería máis dor, só unha canción. Así eu te espero na sombra da árbore, onde o tempo se detén, o riso é eterno. Se a paz sexa canto é, que nunca se acabe nesta terra amada.